a sociedade galega en aquel momento é unha sociedade pois con 90% da población rural, non? Con unha pequena parte de población urbana, e isto leva a entender a palabra república dentro dunha especie de visión casi de conquista dunha utopía, non? Dunha utopía e dunhos ideais que tanto nos países europeos, nos vellos imperios coloniales, non? De Inglaterra, de Francia, de Holanda, como nas independizadas colonias americanas, o tema da república era un tema vixente, non? Era un tema que había unha experiencia republicana xa desde finais do século XVIII, non? Lóxicamente esa palabra non é tanto, non é solo, non unha oposición a unha monarquía como a creación dunha nova orden social con unhos novos protagonistas, non? Que estaban emerxendo en estes países avanzados ca revolución industrial, ca revolución demográfica, ca revolucións sociales, políticas, culturais, que no Estado español se estaban atrasando indefinidamente, non? Será un tema que o profesor Grandío estou convencido de que tratará con un rigor moi grande, non? Porque no segundo tercio, non? do século, ou no primeiro tercio do século XX, vai a desencadenar, non? A emerxencia de grupos sociales organizados tanto no movimento obreiro como nos grupos, digamos, do mundo rural, que van a enarbolar a bandeira da República como a bandeira da liberdade, como a bandeira da igualdade, da fraternidade e, sobre todo, da incorporación á Europa e da europeización dun Estado que seguía a manter unha concepción hexemónica liderada polos vellos axentes da política absolutista, é dicir, o que é a monarquía, o que é a nobleza, por un lado, a Iglesia Católica, por outro, que era o soporte fundamental da ideoloxía, e o exército, non? Ben, o espacio, evidentemente, na visión republicana non é un espacio neutro, non é un espacio baleiro, é un espacio donde de alguna forma se explicita, non? A loita de clases de forma violenta, non? Esa explicitación da loita de clases de forma violenta é derivada dunha visión da cidade, da visión do espacio urbano, por esa burguesía hexemónica apoiada, digamos, pola concepción ideolóxica da Iglesia e, digamos, pola monarquía, no? Co exército con unha peza fundamental. Eses grupos se instalan no espacio buscando as posicións máis apetecibles, non? E desplazando hacia outras áreas aos novos ciudadanos sin dereitos que están facendo crecer demográficamente a Coruña. A Coruña pasa de 20.000 habitantes en 1850 a 40.000
no ano 1900, a 70.000 en moi pouco tempo. Quen son eses que chegan? Son campesinos, son labradores, son mariñeiros, que están sendo excluídos do mundo rural e que acuden a unha cidade que en aquel momento é a cidade máis importante de Galicia a nivel demográfico, a nivel industrial, a nivel de ideario republicano, donde ten emerxido unha conciencia republicana evidente. Entonces, o espacio urbano é o gran escenario da loita, non? Frente á visión hexemónica dominante denunciada polos movimientos sociales que se estaban producindo xa desde fins do XIX, denunciando a aparición da periferia, denunciando as condicións de vida, non, da clase traballadora, denunciando os ranchos, denunciando a marxinación nas áreas de Monte Alto, nas áreas de Santa Lucía, nas áreas de Bioño, da Gaiteira, dos Castros, é dicir, en torno que son as polaridades industriales, denunciando a situación lamentable, por exemplo, da cuestión da vivenda. Esta burguesía responde con proyectos, vamos a decir, faraónicos, ¿no? Fantásticos, proyectos de unha gran plasticidad, de unha gran belleza, pero donde se pon en evidencia como non hai espacio para facerse a pregunta que, bueno, que pasa ca vivenda obreira, que pasa ca residencia obreira, que pasa ca vivenda das clases medias, en definitiva, que están ausentes os grandes temas, están postos en primeiro lugar os temas de carácter da cidade turística, da cidade que podíamos lle chamar a beautiful city, ¿no? A cidade bella, a cidade maravillosa das perspectivas, das imaxes, con grandes parques que nunca foron, porque nunca estuveron presupostados para levar adiante esas iniciativas. Eran fantasmagorías, non? Como poden existir actualmente iniciativas de grandes operacións, non? Que sabemos perfectamente que non se van a levar adiante, ou que se se levan adiante van a ser destinadas a un pequeno grupo social. Bueno, pois ese fenómeno sucedía nos anos 10, nos anos 20, era o fenómeno contra o que estaban, de alguna maneira, tratando de levar adiante cales son as grandes cuestións a plantexar na Coruña de 1930, de 1925, de 1920, e como se enuncian esas cuestións. É o plano da República. Eu penso que hai que empezar a chamar os planos coa certidume e, sobre todo, ca visión de quen protagoniza ese plano, non a nivel individual, sino a nivel, digamos, de proxecto de cidade. É a República a que ordena nada máis entrar, o goberno da República nada máis entrar no goberno, promove, plantexa unha decisión polo que as cidades de máis de 25.000 habitantes deben de elaborar un plano base co obxectivo de desenvolver un plan xeral de urbanismo. Un plan xeral de urbanismo.
evidentemente eses planos os fan os militares, non os fan os profesionales, non hai, son militares os que hasta prácticamente 1960, 1970 controlan a cartografía, que son documentos básicos na guerra, non? O sea, son documentos fundamentales e, polo tanto, alto secreto, non? Os planos das cidades son enxeñeiros militares, non? Son militares de profesión os que van a desenvolver ese traballo, en este caso Fermín Gutiérrez Soto, que ese plano ven a ser o instrumento básico no que a República e o goberno municipal republicano vai a ver o que, digamos, non se vira hasta ahora. E que era o que non se vía? Non se vía aquilo que non salía nos carteles da Beautiful City dos anos 20, non se vía aquilo que non salía no cartel, por exemplo, da cidade balneario, da gran cidade xardín, non se vía aquilo que mostraba pois as imaxenes de excepcionales cartelistas, non? Que planteaban unha visión idílica, non? Dos espacios centrais da cidade, esquecendo esa periferia que medraba de forma desordenada e donde vivía a maior parte da población. Eso non se vía. No plano de Gutiérrez Soto, no plano da República, no momento en que se representa ese plano, se ven as formacións, as morfoloxías urbanas desa periferia. Se ven corralós, se ven os ranchos desperdigarse polos altos de Santa Margarita, polos altos da Falperra, pola vaguada de Santa Lucía, pola zona da Gaiteira, por Monte Alto, en torno ao cementerio, en torno á fábrica as fábricas de gas, en torno á praia da Berbillana, co matadeiro ubicado ali mismo. Esa vai a ser a cidade invisible, a cidade que non sale. Ben, esa cidade é a que mostra o plano, e mostra en relación ca cidade burguesa, non? Ca cidade do Cantón, ca cidade do Parque de Méndez Núñez, ca cidade da cidade Xardín, e esa visibilización da cidade é, digamos, fundamental, non? Para que haya grupos sociales que nunca se viran representados, non? No mapa, non? Nunca se viran visibles, non? Que, de repente, estas son as casas onde vivimos. Sí, pero nós vivimos en unha zona que non ten rúas, que non ten parques, que non ten xardís, que non ten transporte público, que non ten auga, que non ten alcantarillado, que non ten sumidoiros, mentras miras esta outra zona e aí se sigue invertindo, non? Toda unha cantidad de diñeiro importante dos fondos públicos. Por lo tanto, esa é a mirada republicana frente á mirada dos planos anteriores da Coruña, que non eran planos inocentes, eran planos que tiñan unha intencionalidade de mostrar unha cidade de acordo cos ideais da burguesía e, polo tanto, unha cidade ordenada, unha cidade de algún xeito bella, a idea da cidade bella, é a cidade na que o marxinal, o problema da vivenda obreira, diríamos hoxe, o problema da vivenda social, aquí non existe. Existirán outros sitios, pero en este municipio non existe, porque en este municipio somos un municipio que propiciamos
digamos, un crecimiento armónico, cousa que era totalmente falsa, non? Realmente. Respecto a isto que comentas daquela cidade invisibilizada, Atochas, a Gaiteiras, Andalucía, non? Desa cidade que non estaba representada ata o momento, falemos da vivenda. Como eran esas vivendas da clase obreira? A vivenda da clase obreira define moi ben o arquitecto municipal Juan de Ciórraga en 1860, cando pon o acento, non, sobre estes temas. Vivendas de planta baixa, vivendas destinadas a un tipo de personas con unhas necesidades especiales que precisan dunha horta para ter animales e poder complementar con esa tipo de cultivos que fan aí, digamos, un salario totalmente insuficiente para o que era ter un mínimo nivel de vida. Era o que se chamaban as casas terreas. Casas terreas son casas de planta baixa destinadas á vivenda obreira e que é o que vai a promoverse en esas periferias, en esas áreas, non? Filas de 15, de 20, de 30 vivendas obreiras, non? Son promocións no sentido moderno, non? Da palabra promoción inmobiliaria, destinada a un grupo social que teñen 5 metros, 6 metros de frente, que teñen de fondo 10 metros, como moito, e onde pode vivir unha familia tipo dun obreiro do siglo XIX que é unha familia de 6, 7 personas, o sea, non é unha familia de 3 personas como hoxe. En eses espacios de 50 metros, 60 metros, con unha sala, un dormitorio italiana, unha cociña e un baixo cuberta, aí é onde vive. E esas vivendas, que moitas son alugadas, non? Se alugan a clase obreira, están promovidas por xente importante da burguesía, desas familias burguesas que controlan a cidade. Xente que nos ensanches burgueses da Plaza de María Pita ou do Campo do Carballo, aquí na Plaza de Lugo, nestes ensanches, promoven outro tipo de vivenda, que é a vivenda burguesa, a vivenda, o edificio de 3 plantas, 4 plantas, donde os anchos de fachada son de 8 metros, de 9 metros, e a profundidade das casas de 30. Poden ter 250 metros cuadrados cada vivienda, 270, 300 metros cuadrados na zona da Plaza de María Pita. É dicir, hai como dous mundos, non? Pero hai un mundo que está excluído do outro. As casas terreas non se poden construir no ensanche burgués. Están prohibidas. Estar prohibidas quere decir que os obreiros terán que buscar o seu espacio en outro lugar. E se marcan os límites dese espacio. E esos límites son as estradas da saída da cidade. En concreto, o Camiño Novo, a actual Rúa de Juan Flórez. Ese é un límite. Daí para arriba poderáse promover non no frente do Camiño Novo, sino detrás do que eu chamo o cinturón sanitario, o cinto sanitario. Aí sí que se poderán promover vivenda obreira. Entonces se crea como unha especie de cinto sanitario que é o que forman as fábricas de esa burguesía que vive enfrente, vive nos chalés da cidade de Xardín, vive nos chalés ou nas casas de alquiler do ensanche do Campo do Carballo, e crea esa barreira entre o que son as periferias obreiras e o que é a súa área residencial. As periferias obreiras non están planificadas. O ensanche burgués sí está planificado e financiado sistemáticamente con cargo
a fondos públicos. E incluso ese ensanche burgués vai a ser obxeto de un tipo de exencións fiscales por parte da propia burguesía que controla, digamos, o Concello. Entonces, cal é a iniciativa que xurde por parte do movimento obreiro? Cal é a iniciativa que propician os socialistas, os anarquistas, os comunistas, os propios galeguistas nas súas intervencións? A iniciativa é, digamos, poñer en foco, primeiro, o problema da vivenda obreira. En segundo lugar, propiciar a creación de movimentos cooperativos. Movimentos cooperativos que en Europa se están desenvolvendo desde a mitade do século XIX, non? Con Fourier, cos socialistas utópicos, non? A finales do século pasado, ca idea da cidade-xardín de Howard, ou ca idea de Tony Garnier e a cidade industrial, son grandes iniciativas de socialistas, de xente progresista, que plantexa o tema da vivenda obreira como unha cuestión fundamental e que nos anos 20 e 30 na República de Weimar vai a ter unha importancia enorme porque se van a aliar os grandes sindicatos obreiros xunto cas empresas e os concellos para promover vivenda social nas Siedlungen alemanas, nos Hofs de Viena ou nas grandes iniciativas que hai en Bruselas, en Ámsterdam, en todos eses países. Sin embargo, no Estado español iso non existe, non? Porque existe un movimento cooperativo da cidade xardín, pero é para unha élite, para facer viviendas unifamiliares con xardín para chalets, ligadas á cidade balneario. Pero empezan a aparecer despois os movimentos de xente dos grupos traballadores. Concretamente, Maseda é unha persona que lidera o movimento cooperativo das casas do Campo de Marte, que a sociedade cooperativa desas casas que son vivendas destinadas a obreiros cualificados dos que forma parte o propio Maseda. Ou promove xa nos anos 20, a finales dos 20, unha experiencia realmente importante e con un gran impacto desde un punto de vista mediático, social e político. E ese impacto penso que é a clave do que vai a suceder despois. Maseda plantexa a cooperativa, a sociedade cooperativa de vivendas Concepción Arenal. Unha sociedade de 1000 vivendas para obreiros, desde aqueles que teñen menores niveles de renta a aqueles que teñen maiores niveles de renta, é dicir, de salarios, para que accedan á vivenda obreira. E a localiza no que ven a ser a zona de San Amaro, localiza na zona, no entorno da ensenada de San Amaro, no Campo da Rata, en fin, en toda esa área ao pé da Torre de Hércules, non? Unha auténtica, claro, barrio donde vivirían, dado o tamaño da familia daquela época, entre 6.000 e 7.000 personas, non? Ou máis, non? É que, claro, sería foi un golpe, digamos, fortísimo frente á sempre ben pensante sociedade coruñesa das élites que viron que había axentes sociales que plantexaban o tema da vivenda como un movimento cooperativo, é dicir, de clase, de grupo social, e para rematar, e así o di Maseda e así o din
as directivas do movimento da sociedade para rematar de unha vez por todas con el problema de la vivienda obrera, para que se derriben esas infames chabolas en las que vive la mayor parte de la población. Citan pois os ranchos, citan as corralas, citan 15 ou 20 exemplos, non, de situacións realmente dramáticas, non? Que, por certo, hoxe, no ano 2019, estánse volvendo a reproducir nos montes da Zapateira, na zona de Someso, de Feáns. Son chabolas para obreiros ou chabolas para estudiantes. Son infravivendas, eso sí, maquilladas detrás de unha pintura, non? Ben ubicada, pero realmente que din moi pouco da conciencia cívica dunha cidade que foi un bastión republicano, non? A estes movimentos cooperativos e a plantexar o tema da vivenda, non, como tema esencial a resolver na cidade industrial. A cidade industrial é fundamentalmente a cidade do proletariado, é dicir, non hai cidade industrial sin proletariado, e o proletariado a inmensa cantidad da población que xenera a cidade industrial, aquela cidade industrial da Coruña, de finales do 19, de primeiros do 20, aquela cidade con movimento obreiro organizado, con unhas élites de dirigentes cultas e donde había sensibilidades diferentes respecto ao que era o tema da vivenda obreira ou respecto ao tema, por exemplo, da iniciativa privada e do rol que tiña que xogar a iniciativa privada. En ese sentido, hai un caso moi importante, que o propio tema da vivenda obreira é impulsado desde eses sectores conscientes da sociedade burguesa, para propiciar áreas de vivenda obreira planificada, en contacto ca cidade existente, non nas periferias da cidade. É o caso do ensanche da República. En ese sentido, eu creo que é moi importante non destacar o que é o papel da iniciativa do Suárez Ferrín. O Suárez Ferrín é un grupo familiar importante na Coruña que adopta unha decisión, que un do Suárez Ferrín chega á alcaldía, outro do Suárez Ferrín é promotor, e constructor, e nunha propiedade van a plantexar a realización dun ensanche. É o ensanche da República, o ensanche de Santa Margarita, non? Entre a Rúa do Palomar, a Avenida de Finisterre, e o que era a antigua Plaza de Toros, o Leirón, a zona do casino de La Coruña, non? E aí plantexan un ensanche obreiro con viviendas de baixo e 3 plantas, como moito, o baixo e 3 é ático, e se construyen centos de viviendas en apenas 6 anos. E son eles os que os promoven con unhas rentas moi baixas e con un tipo edificatorio ligado a ese tipo edificatorio do que falaba Juan de Ciórraga en 1860, pero en planta alta, en un edificio de pisos. De tal maneira que aí empeza a aparecer esa vontade desa burguesía, desa élite burguesa que é sensible ao problema da vivenda obreira e o pon encima da mesa e promove vivenda obreira, frente ao que facía
digamos, a burguesía tradicional. A burguesía tradicional promovía a vivenda obreira na periferia ou promovía en eses ámbitos o que era a vivenda burguesa, a vivenda do campo do Carballo. Pero estes fragmentos son fragmentos que están pegados xa, adosados xa aos grandes equipamientos da burguesía, como é a sociedade do Casino da Coruña, como é a Plaza de Touros, como é o propio ensanche burgués. Evidentemente, é unha transgresión das reglas que antes había. E esa transgresión a van a pagar moi cara os Suárez Ferrín, non? En tanto que van a ser, como Maseda, fusilados no campo da Rata, non? Xunto a estas dúas ideas de poñer a vivenda e poñer a cidade ao servicio da maioría da clase traballadora, non cabe olvidar outro aspecto fundamental, a vivenda para a clase media, que tamén explicita a República en 1933, 1935, no ensanche de Riazor, nas hortas de Riazor. De novo, cambia un plan de 1910 por outro de 1935 e introduce un tipo de parcela máis estreita, que vai a unha profundidade menos profunda da prevista para facer vivendas máis pequenas. Claro, se son máis pequenas, para quen son? Tamén para outra clase social que ten problemas de vivenda, que é a clase media. E por último, hai un tema fundamental, é o tema da idea de cidade que ten a República, a idea de cidadanía, a idea de cidadán, a necesidade de que o cidadán teña acceso ao dereito á cidade, teña dereito á cidade, e de aí ven a posta en primeiro lugar o tema dos equipamentos públicos para facer os grandes equipamentos públicos para idear, para proyectar e para aprobar a realización dos grandes equipamentos públicos que vai a ter esta cidade na década en décadas posteriores. E cales son eses grandes equipamentos? Por exemplo, equipamentos comerciales. Quen sabe que o mercado de San Agustín, que é un mercado excepcional, o sea, comparemos o mercado de San Agustín do ano 1931-36, é dicir, un mercado republicano. Compararemos ese mercado cos mercados que se fixeron na etapa democrática. E nos damos conta de que ali estaban facendo o gran templo, non? Digamos, da sociedade, daquela sociedade que querían construir, non? A sociedade que accedera, non? A compra e a venta de produtos para, digamos, o consumo diario. Outro aspecto, equipamentos culturales. O quiosco Atalaya, unha peza que é realmente unha xoia, totalmente desvirtuada pola barbarie, non? Dos anos 70, dos anos 80, pero que era un quiosco. Pero, ao contrario do que era o quiosco Alfonso, do que era o quiosco La Terraza, do que era o quiosco Lino, que eran quioscos de variedades, quioscos cafeterías. O quiosco Atalaya, proyectado por Tenreiro, vai a ser un quiosco biblioteca. Un quiosco biblioteca na Coruña que por primeira vez pon os libros no xardín a disposición da población, abertos á población, non? Iso é moi importante simbólicamente, non? O tema dos grandes equipamentos deportivos, o caso do edificio
do estadio de Riazor. Aparece dibuixado nos planos no plano da República, como o quiosco Atalaya, como a Sociedade Cooperativa Concepción Arenal, como o ensanche das Orzas de Riazor. Todo o pensamento da República está aí. E que hai, digamos, no estadio de Riazor? A creación dun gran espacio, digamos, de masas, de cidadanía incorporada ao mundo do deporte, un gran servicio público. Outra cuestión é que ese estadio non se vai a rematar hasta a década dos 40. E, por último, a gran aportación da República nos equipamientos, a creación da Universidade da Coruña, industrial e comercial. Unha universidade, así o di a República, non unha cidade escolar, sino unha universidade con escolas técnicas de arquitectos, de aparelladores, escolas técnicas de peritos, escolas técnicas de magisterio, escolas técnicas de náutica. Todo eso está dibuixado nos planos e todo eso está ideado, está proposto, está encargado no tempo da República, en eses 6 anos, e incluso, xa digo, existen croquis de Antonio Tenreiro sobre que vai a ser o primeiro gran edificio, que é a Escola, digamos, de Peritos Industriales de 1935, non? Peritos comerciales e Escola de Magisterio. Ben, todos estes temas, que nos veñen a decir? Nos veñen a decir que tamén aquí entran os arquitectos, non? E os arquitectos son Tenreiro, un personaxe de un gran liderazgo republicano, este Santiago Rei Pedreira, un xoven arquitecto republicano que logo vai a sufrir como Tenreiro, digamos, de forma moi diferente, non? Os problemas, vai a responder de forma moi diferente aos problemas da represión, ou José Caridad Mateo, o arquitecto da República por excelencia, que é o home que vai a ter que exiliarse para non ser obxecto, digamos, da represión franquista máis dura do golpe de Estado. Todo eso é interrumpido pola República, ou pola República. Todo eso é iniciado pola República e todo eso vai ser cortado polo golpe de Estado e apropiado, porque unha función moi importante das dictaduras é invisibilizar ao anterior, como que non fixo nada, non? Invisibilizar ese momento, digamos, de poñer encima da mesa os temas esenciales da sociedade e ocultalos detrás das grandes operacións fundamentalmente propagandísticas e de clase das élites, non? Que se van a desenvolver a partir dos anos 40, ou de clase destinados as poblacións, a segmentos de población que apoian indirectamente o réximen ou que, digamos, forman parte esencial daquel réximen sanguinario, non? Que en eses mesmos momentos que está propiciando a persecución, non? E a represión, ao mesmo tempo, pois está facendo operacións de creación de equipamientos, pero xa de concesións a persoas moi concretas que apoiaron o golpe e que van a ver a súa manifestación máis clara na cidade da Coruña en moitos dos edificios que ocupan os espacios públicos, non? Entre eles, pois o tema do campo da leña é moi importante, non? Aí como se rompe o campo da leña
cun edificio militar, non? Cando ese era un terreno municipal e pasa a ser obxecto de unha operación que é de construcción dun edificio de 8 plantas de viviendas para militares, que non é que non necesitaran vivienda, a cuestión era si era o campo da leña o lugar para as súas viviendas, non? A República ten unha mirada especial, ten unha visión especial da cidade, en canto a vivenda para a clase traballadora, en canto aos equipamentos públicos, en canto aos servicios públicos, en canto a atención aos máis desfavorecidos. Tamén hai que preguntarse, a idea da cidade da República, como plantexa a cuestión do límite? Tanto a cuestión do límite da cidade como a cuestión dos bordes da cidade. E aquí vamos a presentar un dos proxectos máis interesantes que temos investigado en este proxecto de investigación da construcción da Galicia urbana, que é a forma do límite no centro da cidade da Coruña, na centralidade da cidade da Coruña, que é o Cantón Grande. Como a mirada republicana se dirixe ao espacio da centralidade, pero non para apropiar, para regalarlo a grupos de minorías, sino para crear unha imaxe de cidade europea, unha imaxe de cidade moderna, unha imaxe de cidade ligada a unha cultura arquitectónica daquela época que está tendo unha gran presencia tanto no constructivismo soviético como no que era os movimientos racionalistas en Alemania, en Austria. E aí vemos de novo a estes dous personaxes, non? A José Caridad Mateo e a Santiago Rei Pedreira, non? En ese proxecto do límite republicano no frente que vai desde a Rúa de Santa Catalina a Rúa Nova. En ese frente eles explicitan a idea de cidade que parte da utilización dun instrumento tamén. En este caso non é o plano general, non é o plano da República, senón que é o plano do proxecto urbano. Un proxecto urbano dun área, de un ámbito de 110 metros de largo, donde o que se trataría sería de ofrecer unha imaxe, non? En coherencia ca súa visión do mundo, na que aparecería edificios comerciales, edificios de oficinas, edificios de viviendas, co lenguaxe da vanguardia, porque non hai que olvidar que precisamente é a República a que, precisamente polo seu europeísmo, vai lle dar a voz, non? A palabra a aqueles artistas, a aqueles xóvenes arquitectos, pintores, escultores, que o antigo réximen de alguna forma os tiña marxinados. E precisamente é a República a que vai a plantexar proxectos de modernidade, como pode ser o plan de Zuazo-Jansen para Madrid, como pode ser o proxecto que vai a facer Le Corbusier, José Luis Sert, a xente do CIAN, non? Para Barcelona, ca Ciutat de Repòs, como pode ser as publicacións do Gatepac, as que están suscritos, non? Caridad Mateo, Rei Pedreira,
e que ven, non? O que se está facendo no resto do Estado en Europa e o lenguaxe, sobre todo o linguaxe de modernidade que modifica totalmente, digamos, o vello eclecticismo propio da burguesía de finales do XIX e de primeiro tercio do XX. Eles van a facer unha arquitectura de calidade, non só para o centro da cidade, para o cantón, sino tamén para eses barrios obreiros, concretamente para o ensanche de Santa Margarita. Non hai máis que ir por esas rúas e darse conta que diferente, non? É a maneira de entender a vivenda obreira ou un barrio obreiro por parte destes xóvenes arquitectos, por parte desta dirección política que significou a República, en un período de tempo, insisto, de apenas 6 anos, é dicir, unha legislatura municipal actual e media. Vamos, que non lle dá tempo ao goberno municipal nin a sentarse. En 6 anos promoven esa búsqueda, non? Enganche a Europa que lamentablemente tardou en realizarse pois hasta o ano 1980, non? Quero decir con isto que ese foi, digamos, o grande desastre, non? Da interrupción do tempo republicano no espacio republicano coruñés e galego.